Esta ruta cabalar, como chegamos á cuarta edición, creemos que xa é unha ruta totalmente consolidada, é a cuarta de moitas, e hoxe é un día cheo de actividades para todos os que se queiran achegar a San Amaro. A partir das 3:30 sairemos do campo da feira, e a seguinte parada vai a ser o Castro Celta de San Ciprián de Las, que é un lugar único para este concello, é un lugar que espero que todos os que veñan disfruten deste maravilloso paisaje. Tomaremos un pincho e teremos, pois unha xornada de confraternidade entre todos xuntos. Despois a ruta seguirá por varios núcleos do concello de San Amaro para rematar pois neste lugar que tamén empeza a ser máxico, que é o campo da feira. Ás 9 empezará unha sesión de disco móvil para animar o ambiente, e ás 10 temos unha gran cea. Solo me queda darlle os parabéns á Asociación de Cabaleiros de San Amaro, porque nesta cuarta edición conseguimos récord de participantes, hai 90 cabalos apuntados e 150 persoas que hoxe van vir a cenar e a pasar unha tarde noite agradable a un concello do rural, un concello pequeno como o noso. Hola, buenas tardes, eu son Juan e é un placer que asistir a toda a xente que ven á ruta, e un gracias moi grande ao concello do San Amaro. Moi boas tardes a todos. Pois eu, si home, sen problema, eu po que sea. Xa saben aquí os meus compañeiros, tanto o alcalde como todos os compañeiros do concello, que nós somos como unha gran familia, axudámonos en todo, tanto como na ruta de cabalar, como na festa do viño, como en todo o caiga neste gran concello. E hoxe é o día da nosa gran ruta, e canta máis xente veña, e cada ano podemos mellorar, intentaremos mellorar para que veña máis xente, e todo este máis organizado e pouco máis.